ver a lea que teñen aí ca lotería son os veciños de Villamanín, en León. Temos conta atrás para a Lotería do Neno e o que nos quedou claro despois do que pasou en León é que as participacións, se non as consignamos, non serven de nada. É que un erro pois pode rematar con amistades, como pasou ali, que aínda non teñen resolto o lío que teñen montado. A Comisión de Festas de Villamanín vendeu 450 participacións do Gordo. 50 delas non estaban consignadas, é dicir, non eran legais e polo tanto non teñen premio. Os datos asustan. Faltan en total 4 millóns de euros e os agraciados non queren renunciar a cobralos. Pero que opcións teñen os veciños para acabar con este pesadelo? A primeira solución sería chegar a un acordo, algo pouco probable pola escasa unión veciñal e porque non todos os boletos se venderon a xente da vila. A comisión quixo facilitar as cousas para chegar a un entendemento e renunciar á súa parte. Inda así, faltarían 2 millóns de euros. Con todo, calquera tipo de acordo sería papel mollado sen a firma dun notario. Tamén hai quen vai un paso máis aló e propón tratar isto como unha quebra empresarial, é dicir, constituir unha comisión xestora para alcanzar unha solución. Outro escenario hipotético sería que un dos premiados afectados denuncie. Se finalmente o proceso remata nos xulgados, cancelaríase o posible cobro dos pagos ata ter unha sentenza. Iso sí, neste caso os pagos estarían conxelados uns cantos anos. E que pasaría se o xuíz determina que os membros da comisión son culpables? Pois que serían condenados pola vía civil a asumir o pago deses 4 millóns de euros. O tempo dirá como remata toda esta historia. Seguirá sendo o maior premio iso de compartilo? Sí, a verdade é que moito espírito de Nadal non houbo aí. Claro, agora o que están todas as comisións de festas pois mirando con lupa todo para non ter problemas. Belén Vara, estás cunha en Ponteareas, non? Pois sí, lévano todo polo libro, todo moi ben controladiño, pero aínda así, Adrián, que tal, bo día? Que vos pasou estes días que casi vos dá un infarto? Pois, cando calculamos a cantidad de lotería, os talonarios que tiñamos que ter, según o que queríamos vender, pois, para nós tiñamos que ter 32 talonarios, pero cando fixemos as contas despois de vender bastante lotería, tiñamos todos os talonarios na mesa, e dábanos 40 talonarios. Ai, mi má. Entón estábamos dicindo, xa levábamos aí o susto en riba, xa íbamos para a administración correndo. E nada, ao final calculouse ben e nada, ao final si que eran 40 talonarios, quedou no susto do momento, casi infarto, pero unha anécdota. Unha anécdota, hai un erro voso, pero non pasaba nada. Que tal, bo día? Eso mesmo, como vos organizades para que estes sustos non vayan a máis, para que non se repita o que lle pasou a esa rapazada de León? Bueno, pois nós solicitamos unha cantidade oportuna que queremos vender de lotería na administración e a propia administración pois fainos entrega dos décimos en caso de ser os depositarios, como somos nós ahora mismo. Tamén nos fai a papeletas que ten que coincidir as cantidades de décimos e papeletas. A suma total ten que dar a mesma para non pasarse coas ventas. Entendo que iso tedes ben mirado, todo aí ben apuntadiño dun ordenador. Sí, sumamos as cantidades de papeletas e décimos contadas unha por unha hasta que den pois, o resultado final xa correcto. E de cantos cartos estamos falando que estades máis ou menos barallando? Pois para o sorteo do Neno xogamos unha cantidade de 8.000 euros en lotería. 8.000 euriños, moi ben. Por aquí tamén me falar con outro membro da comisión. Dende aquí, claro, vos tamén sodes unha comisión que vos formastedes este ano, de xente nova. Os de León tamén son xente nova. Que lle dicimos dende aquí? Mandamos un bico, entendo. Sí, evidentemente, nada, empatizar un pouco con eles, porque ao final unha comisión de festas non é só lotería, hai que estar a atender a máis cosas que se están facendo durante o ano, e, bueno, son cosas que poden pasar, e aí pasou, e nada, mandarlle un saúdo a eles tamén. E nada, e de paso que estamos aquí, pois nada, agradecerlle a todo o mundo que está colaborando con nós, e mandarlle un saúdo a eles tamén. Moi ben, moitísimas gracias. Pois xa vedes, compañeiros, todo listo por aquí, e agora só nos falta mandarlle sorte a toda a xente que está xogando nesta Lotería do Neno. Por suposto que ainda temos unha oportunidade para facernos millonarios aí no Neno. Bueno, é unha pasada, María, onda de solidaridade con estes rapaces, dos de León, digo. É porque, ademais, sobre todo, as comisións, os rapaces todos que hai en comisións, nas comisións de festas, hai que dicirlle que sigan facendo, que están facendo unha labor moi importante, porque se acaban as comisións, acaban as festas. Entonces, a ver, destos errores tamén se aprende. E isto non vai volver a pasar, porque xa quedas tan escaldado, tan queimado, tes tanto medo, que isto non vai volver a pasar. Cometeremos outro erro, pero este non.
eu diría a xente, Dios mío, que chega a un acuerdo, que é mellor perder algo, que vale máis pájaro en mano que ciento volando. Pero que a xente é avariciosa, Perdona, María, dixo unha señora que vi na televisión que me gustou moito o que dixo, é que non vamos perder un 10% do premio, ganamos un 90%. Entonces, quédate con eso, ganamos un 90%. Se non tiña de estar, polo menos, a ver se que no Bierzo parece nos ven, se manda recados de León, dixe, perdido 10%, home, Pero que ganaxedes un 90%. por que non están facendo esta análise, Pepo? Pois porque aquí gusta moito buscar culpables, non? É dicir, fixastes isto mal, ahora tal, pero eu quero cobrar, pero eu teño dereito todo ao meu, e que se fastidie outro, eu non quero perder nada. A xente non está por negociar, a avaricia sempre aparece, ainda que o bonito é ganar, ainda que ganes algo. Eu gañei nada, 200 euros este ano, estou encantado da vida, e non me vou poñer... Eu perdín 80 e non chorei. Pero mira, ahora que vengo do neno, outro día dixeme un tipo, oiches, pa semana vaime tocar o neno. E dixen, eu quero visionario, e dixen, non, son separado. E toca a custodia. Pero é que hai xente moi cazurra. Hai xente moi cazurra. Onte unha señora na tele dicía, pois eu non renuncio, porque nunca me tocou nada e dunha vez que me toca... Xa tiña cara de mala, tiña cara de mala, por Dios. Pero muller, xa non tiña... Sí, mala. Pero se xa non, a mellor se non che toca non tiñas nada. Hai unha cousa tamén que como vayan pola xustiza, como vayan polo xulgado... Non cobra nadie. Co que é co que tardan, estou seguro que van ir morrendo. Parte dos 450 vai quedar en 400. O que hai que lembrar é que o 21 de decembro non tiñan eses 80.000 euros. Claro, non Sí, é tiñan verdade, nada. que non Pero tiñas por eso eso. que digo alucino, porque non fan ese análise. É que dicían, efectivamente, esa muller que entrevistaron en moitas teles de eu quero cobrar a último céntimo. Que veneno. É veneno puro, veneno puro. E ademais é o que dis ti, Pepo, é dicir, co que custa organizar, é dicir, coller iniciativa, é dicir, voume por organizar. Ti non organizaches nada, é dicir, deixáchelo todo en más dos rapaces da Comisión de Festas que non gañaban todo con isto. Tiveron un pequeno erro e agora todos a por eses rapaces, non? Claro. É que eso, o fácil é buscar culpables. Non buscar a solución cando, ao final, todo ven sendo unha historia de... un pouco como de ambición, de avaricia, de querer ter o teu e tal. Un xa xoga a lotería para que lle toque. Normalmente non contas que toque, porque sabemos que as probabilidades son moi pequenas. Hai quen utiliza isto, non digo que sexa o caso, pero con fins picarescos, porque venden máis do que se compra, bueno, estas cousas que teñen pasado en outros sitios, o que pasa que ao non tocar, pois non pasa nada, Nunca se sabe. E non se sabe o tema, pero coincide que neste caso toca. Claro, tocou e abriuse a Pois caixa vamos de a Pandora. intentar levar todo ao mellor porto posible, que ninguén sexa prexudicado, porque realmente tampouco sabes que décimos eran os que sí, os que non, os que... Sí, que sexa algo equitativo, é dicir, que todo o mundo leve un pouquiño desa alegría. Por certo, levades décimos do neno? Eu hoxe fun a cobrar a lotería e só me tocaran 20 euros. No, pero e comprei para o neno. Eu estou esperando cambialos tamén. Eu de momento non teño pensado. Claro, ti non eres separado, non che toca o neno. Bueno, que A mí tocou o neno tamén. Que saibades O neno que tocoume en a mí. directo no termómetro daremos o sorteo do neno, así que todos moi atentos na casa. Claro, dicía por se erades millonarios, ibades a enterarvos aquí en directo na televisión de Galicia. Vou estar aquí. O veremos aquí no termómetro. Ser millonario ese en directo, sorteo. comemos dous roscóns. Eu só por iso vou empezar con algún. Bueno, tendes propósitos na casa para este 2026 que acabamos de comezar?